Na vida, un non pode facelo todo, non si? Un non pode bailar até que pés e brazos non poidan máis. Chorar e sentir paixón até desbordar todo o seu ser e conciencia. Ou rir e perder o control ao lado de propios e alleos. Un non pode percorrer a fin do mundo acompañado pola súa historia xunto àqueles que traballan por mantela viva, mentres ve desaparecer unha estrela para que aparezan miles. Tampouco é posible camiñar dende as montañas e acabar no fondo do mar. Moito menos comer todo tipo de manxares e logo poder repousar na paz total dun paraíso. Porque é imposible estar ao mesmo tempo rodeado da tradición e innovar sobre ela para traela á modernidade. Na vida, un non pode facelo todo a menos nun só lugar. Non si? Camariñas sorprende.